Buenos días. Pleno ordinario do Concello. Punto primero, aprobación se procede ata a sesión anterior ordinaria celebrada o día 26 de xullo de 2021. Hai alguna alegación? Se aprueba a abstención neste caso todavía non, que aún está posesionado del señor Cabello. Punto segundo, toma de posesión de don Carlos Cabello Puentes no cargo de concelleiro. Bien, dase conta de que o Pleno do Concello, sesión celebrado o día 26 de xullo de 2021, tomou coñecemento da renuncia ao cargo de concelleiro deste Concello de Neda presentada en legal forma por don Juan Carlos Pita Galego, pertencente á candidatura de Movemento Veciñal de Neda, Moveneda, encardinado no Grupo Mixto Municipal. E dito pleno acordou solicitar á Xunta Electoral Central a expedición da credencial acreditativa da condición de electo a favor de don Carlos Cabello Puentes, candidato seguinte na candidatura de Moveneda nas eleccións locais de 2019, que aceptou expresamente a citada solicitude. Esta credencial de concelleiro expedida pola Xunta Electoral Central con data 10 de agosto de 2021, pola que se designa don Carlos Cabello Puentes como concelleiro electo por estar incluído na lista de candidatos presentada polo Movemento Veciñal de Neda ás eleccións locais del 26 de maio de 2019. Visto que consonte o establecido no artigo 75.7 da Lei Reguladora de Bases de Réxime Local e artigos 30 a 32 do Regulamento de Organización e Réxime Xurídico das Corporacións Locais, o concelleiro electo presentou declaracións de intereses e actividades non existindo impedimento legal para a súa toma de posesión. A continuación, procédese ao xuramento promesa polo señor Cabello Puentes do cargo de concelleiro deste Concello de Neda e a tal fin polo secretario da corporación que fala dase lectura a fórmula legalmente establecida. Xura o promete pola súa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Neda con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado, así como o Estatuto de Autonomía de Galicia. Prometo. Prestada a promesa, toma así posesión do seu cargo de concelleiro do Concello de Neda e incorpórase á sesión o concelleiro don Carlos Cabello Puentes. Punto tercero, dación de conta dos decretos da Alcaldía números 35 e 36/2021, que están a disposición das señoras e dos señores concelleiros na Secretaría da Corporación. Punto cuarto, rogos e preguntas. Bueno, primero darle la bienvenida al compañero y que tenga mucha suerte en el desempeño de sus funciones. Bueno, primero quería saber el motivo del cambio de la fecha del pleno, porque no nos fue comunicado nada y entonces quería saber cuál fue. Segundo, sobre el campo de fútbol, que en un principio de lo que ya expusimos en otros plenos no se arregló nada. Y parece ser que hay una portería que están los tornillos sueltos y que es un peligro para el desempeño del deporte. Ya empezó la temporada y continúa todo sin hacer. Y queríamos saber también si cuando empiecen las obras de la grada ya está pensado lo que se va a hacer, si se va a poner una supletoria, si no va a poder entrar la gente a ver los partidos. Y al hilo del campo de fútbol también queríamos saber, porque el trofeo del Concello de Neda se jugó con dos equipos de otros ayuntamientos y no se celebra con nuestro equipo de aquí de Neda, que tenemos un club en Neda y en lugar de ponerlo en valor, pues se traen equipos de fuera. Después ya, como siempre, la recogida de voluminosos de la zona rural, que bueno, es un desastre y que no entendemos por qué se alarga tanto en el tiempo sin tener ninguna solución a la vista. ¿Qué explicación tiene el que no se realice un servicio que se está pagando? Después, en anteriores plenos, pregunté por la subida del servicio de limpieza de contenedores y se me dijo que se miraría, entonces quiero saber cuál es el motivo de dicha limpieza, porque se está pagando más por la limpieza de contenedores que por la limpieza diaria o por el mantenimiento de parques y jardines.
Después la limpieza viaria, también que se hace un contrato que es a todas luces insuficiente. Y entonces ahora parece ser que se va a emplear a la gente del RISGA para hacer ese trabajo a los de la limpieza viaria. Después las marquesinas de Anca, que ya empezó el colegio y se pidió que se pusiese una en la zona de Vilar de Anca y todavía no se solucionó ese problema. Igual que el de las aceras en la curva de los Cobos. Queríamos saber si ya se habló con alguien para arreglar esto, porque el colegio empezó y este tema sigue sin solución. Después también lo de las comisiones informativas, que siguen sin hacerse la mayoría de comisiones. Comisiones importantes como la de obras y servicios, que en 2 años se hicieron 2 o 3, entonces queremos pues seguir incidiendo en que hay que hacer las comisiones, que no nos tenemos que enterar por la prensa de estas cosas. Después hay un problema en la Costa de Xuvia, que hay siempre todos los años, sobre abril, mayo, empezamos a tener una plaga de mosquitos por culpa del solar de sol. Entonces queríamos volver a decirlo ahora, que ya hay unos meses de diferencia hasta que vuelva a pasar el tema, a ver si se soluciona de una vez, porque lo que hacen es vaciar un poco el agua, pero no la vacían de todo. O sea, la ciénaga queda igual, los mosquitos crecen igual y año tras año, y ahora aparte tenemos otra nueva, que ahora también hay ratas. Y hay ratas por las aceras y ratas por el medio de las terrazas de los bares, y también no sé si ya se actuó, porque tengo constancia de que sí que se llamó al ayuntamiento para explicar el tema y quería saber si se había hecho algo. Y por último ya el alumbrado público, que la zona de Falcón y el Paseo de Jubia lleva 2 meses sin alumbrado y ahora anochece antes y hay vecinos que están a oscuras y el paseo pues queda inhabilitado porque no hay luz. Entonces a ver si se podría solucionar este tema también, sobre todo en la zona donde hay vecinos. Nada más. Bueno, en primer lugar, darse a benvida a Carlos. Compartimos todos, compañeros, que todas as túas aportacións van ser boas para a Praza de Llaneda. Esta segunda etapa polo Concello, esperemos que entre todos podamos sacar moitas cosas adiante. A mesma, antes de empezar, o tema de deportes que vai comentar Ángeles. Bueno, ya acabamos ahora de ir... ¿Qué pasa? No las de la... No las de la... Primero lateral. Bueno, pues o que comentaba, bon día. Acabamos de ir agora dunha comisión informativa, Roberto xa está ao tanto co tema do campo de fútbol. Sí que é certo, pedir disculpas que non houbo comisións informativas con anterioridade, pero, bueno, pola miña parte, nas actas de delegados sempre intento transmitir todo o que se vai realizando, tanto o que é específico de deportes e incluso en alguna ocasión xunto con compañeros de obras e servicios, pois tamén o logo poñendo nas actas de delegados. Sí que fai falta, é necesario seguir avanzando cousas no campo de fútbol, pero non é certo que non teñamos cousas avanzadas. Eu sei de prioridade os traballadores do Concello, pois ao local onde ten Moneda pois a súa roupa, fixeron petición de que se instalaran as ventanas en outro local, falando, porque estamos en contacto con eles casi semanalmente, eu sei de prioridade a esa hora. Despois, tamén houbo, como sabedes, en Valdeña, houbo o mantemento do campo artificial, a limpeza de canaletas,
de continuo. Sí que agora hai, comentaba Roberto, hai 4 meses unha portería en mal estado. Eu non teño creo que ningún mes do aviso desa portería. Pero é certo que non estamos no campo día a día, foron a mirar, e agora, pois, vamos, está aí o meu compañero de servizos, eu creo que nesta semana deberá de estar solucionado. Tamén falando con ela, sí que é un problema de seguridade, eu comentábales, bueno, pois, os adestradores, bueno, si se coñece un pouco no ámbito do deporte, sempre temos que acudir un poquinho a recursos, non? Mentras que non estamos, porque por a nosa parte estamos na intención de sempre da mellora e da seguridade. Con referencia ao torneo, este torneo non é organizado dende o Concello, vale? Fixeron unha petición da instalación deportiva, nada máis. Nosotros consideramos que temos o NEDA, que cando sexa o momento oportuno, ademais, de feito, creo que van a empezar esta semana cos adestramentos, porque tamén estuve no campo de fútbol, estive falando coa presidenta, vamos, que non é, nin lle dimos difusión, sí que nos pasaron o cartel, vamos, empezaron con un título, eu xa les dixe que nosotros non somos organizadores, nin acudimos ao evento, nada, non temos que ver. Eles, polo que me comentan, porque falei con el, o fixeron o mismo en Arón, en Ferrol e demais, non lle damos maior importancia porque non é noso. Tomamos nota, sí que é certo, eu comentaba aos compañeiros de que tomamos nota porque é unha falta de respeto pola súa parte, que se esa instalación, fixeron o tema, pero nosotros non tivemos nada que ver. Pero, entonces, si el ayuntamiento no tiene nada que ver, ¿por qué se llama Trofeo Concello de Nera? A ver, ¿El Concello de Nera dio algún permiso para que se organizara un trofeo con el nombre de Concello de Nera? Foi un trofeo no Concello de Nera. Eles no cartaz o quixeron poñer así, mandille rectificar, fixeron a rectificación e despois o levaron adiante. Tomase nota, nas leis sucesivas, pois, a ese clube, pois, habrá que tomar as medidas que sexan oportunas. Dende logo non é nin é intención, vamos, que veña o que dis ti, non pasa nada, podes ceder a instalación a que faga petición, pero temos, de feito, vai iniciar ahora o NEDA, non é... Bueno, pues una solución buena sería hacer el trofeo Concello de Nera por parte del Concello, así ya no había equívocos. Evidentemente, Eduardo, evidentemente. Por eso aí, imagino, incluso aquí os compañeros, como foi tamén un recente, pues tampouco estaban aí enterados, pero por a miña parte foi unha incomodidade bastante considerable, porque temos un equipo negra, que é o rápido. Bueno, xa nos pasou unhas veces con ese mismo equipo algunhas discrepancias incluso no anterior mandato e tamén van un pouco por aí. Eu, para completar un pouquinho o que di Ángeles, aparte deso, se estuvo facendo recollido as canalizacións, hai que decir que estaban taponadas, que houve problemas importantes que facían vertidos directamente ás fincas do lado, incluso con un peligro de desmoronamento do que era do galao hacia as fincas colindantes con peligro o que é a red e no proxecto este, que se retrasou un poquinho porque houve unha baixa temeraria nestas novas licitacións debido ao importante coste dos materiais e dos costes de producción en todas as licitacións. De feito, hai unha, incluso que coa baixa temeraria non quedou adxudicado, foi o Camilo Vilar, pero no campo de fútbol tamén houve esa baixa temeraria, despois a xustificou e se acaba de adxudicar e tenemos que ponernos de acordo todos para reformar o que son tanto as gradas e, sobre todo, os peches, porque creo que hai que seguir actuando, pero se estuvo actuando en todo momento e en todo con elas, sabemos que requería moito máis e que se poden facer cousas, pero aí se fixo en todo momento e vai ser facer unha inversión importantísima. No campo, no motivo do cambio do pleno, desculpas polo retraso, a intención era traer hoxe a modificación de crédito con as axudas para autónomos, pero decidimos refacelo e
sobre todo, asegurarnos de que as axudas vayan dirixidas a aqueles colectivos principales que teñen, bueno, pues, que tuveron un problema na pandemia e non ser, por ser o máis justos posibles, e iso que pretendemos, de feito, pideu pues, intervención os epígrafes fiscais e tamén pues, no mes de agosto, pues, prácticamente en AVE na administración, os concelleros estuveron todos ao frente traballando, sobre todo porque tanto obras como servicios para todos os concellos sin excepción, pero estuveron aí no día a día porque os traballadores do PEL están aí e é unha fonte importante de traballo para funcionar moitas cousas, entre eles pues, o que se puxa a rampa na escola e moitas cousas que viñan desde atrás. No tema de voluminosos, bueno, o tema do contrato de Alixo é un contrato moi antigo, de máis de 20 anos, que hai que resolver, o que de feito foi o vosso grupo no seu momento, cando gobernada, cando denunciou ese contrato no ano 2008, no 2009, se prorroga mes a mes, donde a empresa, pois eu creo que equivocadamente non se autorizou un pouco e podía facelo adaptado, pero claro, se hai unha incertidumbre nun contrato con a administración pública, pois é normal que pasou. Entonces, en estes momentos tamén, algo, de feito, temos informes que había trasladado nunha xunta de portavoces, informes da Mancomunidade, onde a 3 concellos se nos tira das orellas, porque se pasou aproximadamente 110, 120 mil kilos que se recollían hasta o ano 2015, a un momento determinado 182.000 ou 186.000 o ano pasado. Localizamos xente de fora que nos estaban tirando, estamos en todo momento intentando baixar todos esos kilogramos e, sobre todo, intentando racionalizar o coste para a administración local. Eso é importantísimo e, por lo tanto, estamos conseguindo, ainda que esperemos unha vez por todas e canto antes licitar ese novo servicio para todos, porque donde se vai incluir todo xunto, o CAR non vai haber ningún tipo de problema, que era unha das planteamentos que se facía, se facíamos en 5, non, porque vamos, e os técnicos nos están dicindo que se debe facer todo xunto, que leve a bolsa verde leva a amarilla, porque sobre todo porque xa sabe onde hai os problemas en momentos determinados e non dar con esta situación. Nos contenedores, o precio, estamos mirando, sempre son 3 veces ao ano, o coste que está pasando a empresa, a veces pasa unha limpeza a maiores, que son 15.000 euros, son 5.000 euros cada coste que nos pasa, pero está limpando a totalidade dos contenedores, excepto os amarillos que isto para eles. Eso teñen que limpar eles, pero os verdes, os de vidrio, porque, bueno, defende bastante, pero teñen, e a veces hai que reforzalas en momentos determinados, porque, bueno, porque nas bolsas van determinados tipos de residuos que generan problemas e que hai que repetirlos. Pero la subida, yo me refiero a la subida. No, la subida de, sí, se pasó de 3.000 y pico euros a... Foi, pero cando solamente iban os verdes, solamente iba un tipo de contenedor e eran todos os contenedores. Es decir, todos os contenedores teñen que estar limpios porque é un tema de salud pública. El motivo de la subida es porque porque hai más contenedores. Todos os contenedores que ten o concello, os amarillos, os de vidrio. Ahora, este ano non se meteu o amarillo, pero se meteron moitos máis, hai moitos máis contenedores, moitos máis sitios. Hai sitios onde se triplicaron o número de contenedores. Por lo tanto, se hai moitos máis contenedores, hai que limpiarlos. Efectivamente, cando o contrato, cando no ano 2015, tivemos a mellor 400 contenedores, hoxe temos 600. Realmente, incluso, un tema, estamos vendo que hai cada vez máis sitios de meter máis contenedores. Realmente, o que non se pode facer o que se fixo no seu momento de denunciar un contrato e deixar a empresa nunha incertidumbre que depois xenera estes problemas. Depois villeron os problemas unha lei no ano 2013 de racionalización das facendas locales que prácticamente comprometía aquilo e que se iba a encargar as diputacións e organismos supramunicipais deste servicio. Cando no 2015 intentamos con Narón e Ferrol e todo eso, o mellor seguramente se hubiéramos licitado desde o primer día sin esperar por os outros concellos, porque de feito Ferrol, se non me equivoco, ten todavía prorrogado. Narón non, que se sacou un novo servicio, ainda por certo ten recorrido. No de limpeza viaria non hai solapamento, cosa distinta que en un momento determinado, nun sitio puntual, quitando a zona desde Xulia a Mochiqueira, que sí que eso non estaba, eu creo que foi un error, porque tiña que estar. E eu creo que é un error, porque tiña que emitimos o Vitorino novo, que esa zona parece que non daba no seu momento, polo tema económico, e quedou fora do que é de limpeza viaria, que se facía anticipadamente, pero ahora non se fai, por tanto,
Eu creo que dentro tamén nos pasamos a relación de planos en calquer momento, cando mirades de todas as viales que entran, que están facendo de unha forma fantástica. Nas Marquesinas de Anca, o que hai que facer é buscar o sitio adecuado, onde queiran. Roberto di que sí, pero Roberto foi o que quitou a Marquesina dali do lado da iglesia, e que poñeu... Bueno, non sei que foi. O vento, pois habré que repoñer outra, e se puxeron aí, e onde pidieron os vecinos. Hai aquela que falamos de cambiala, e as aceras aos poucos é un tema de carreteras, se falou cos responsables de carretera, tamén falei cos responsables da Diputación para arreglar alguna marquesina e da Xunta, e seguimos esperando. Vou dicir que chegamos, por exemplo, no caso das cabinas de teléfono, aquí en lugar de Viles, xa retiramos nos porque incluso era un posible peligro para a repercusión que temos que facer. Das comisións informativas, as concelleras van a facer as súas, convencido, no mes de agosto hai que ter en conta que a intervención e secretaría se incorporan sobre o 9 de setembro, por lo tanto, e o personal que hai no Concello, que é escaso, incluso estamos nestes novo momento onde se están contratando determinadas personas ou repoñendo servicios, se genera un retraso. No de SO, se nos comenta por parte da empresa, de feito, que tiene autorización para poñer unhas bombas fijas, supostamente, digo supostamente porque personalmente non as vi ni podo entrar na finca, pero que xa están postas e que cada vez que se nos traslada se chama, pero claro, se chama xa a posterior, e por tanto, supostamente, digo supostamente porque eso foi que nos trasladou o responsable da empresa, están postas estas fijas e non debía volver ni o tema das ratas, que, bueno, hai supoño que xa diches que temos un proxecto xa feito tamén de canalización desde Xuvia hasta o Basteiro. Vamos a levar a Aguas de Galicia a buscar a financiación ou que nos digan como podemos facelo, pero que non podemos seguir sin esa zona, sin ter canalizado como se exixe. Non comprendemos porque non entramos na rede de saneamento de Ferrol, Narón ou da zona sur da ría, pero quedamos fora por algún motivo. E no do alumbrado público, de razón que se retrasou bastante no mes de agosto por temas pero por robos continuos, porque podemos decir que a semana pasada, o pasado viernes, intentaron volver a robarlo xunto ao Principiño e xunto no paseo onde están as nogueiras. Realmente temos un problemas de robos en determinadas zonas e iso está contratado. Vai hoxe está o que é a explicación para que de unha vez por todas se poña en canto antes. Pois habrá que mirar tamén a ver se se contrata algún municipal máis ou algo para que vigilen, porque sin seguridade va a seguir habiendo robos y van a seguir echando luminosos por tal, y eso es por falta de personal de seguridad, falta de policía. Fene tiene la misma superficie de kilómetros que Neda, más o menos, tiene 12 o 13 policías y tiene el mismo problema o peor que el nuestro. Sí, pero bueno. Entonces, un problema de civismo, intar y sobre todo a que pillemos a facturarle. Bueno, primeiro darlle benvida ao compañeiro Carlos, benvido. E, bueno, logo tiña, para empezar, que se fala do tema, pero, bueno, o tema do contrato do lixo, que é algo recurrente nos últimos plenos, e, bueno, parece que queda bastante en evidencia que hai un descontrol total e absoluto sobre o que se paga a unha empresa, que se paga a outra, que debe de limpar unha, outra, e parece que ven a confirmar un pouco eses gastos duplicados que estamos padecendo nos últimos 2 anos por ese problema que existe entre o grupo de goberno e a empresa concesionaria do servicio de limpeza, e que, por lo tanto, pues, pedimos que se trate de unha vez por todas de solucionar ese tema e llevar a cabo ese contrato único de todos os servicios, máis que nada para o ben do bolsillo dos veciños e veciñas do noso concello. Por outro lado, bueno, falando un pouco da limpeza diaria, falar do paseo marítimo, hai un problema que todos sabedes, bueno, que resbalós, que resbala tanto a madeira como a pedra, porque está agora con bastante verdín. Penso que sería necesario darle unha limpeza, non sei se con algún tipo de estas máquinas que hai que limpan cos cepillos e tal. Bueno, está bastante peligroso non só a madeira, sino tamén
sino tamén a pedra. Na madeira había esa malla posta para evitar os resbalóns, eso se quitou, non sei se se vai volver a colocar ou hai outra alternativa ou que se ha quitado para cambiar as tablas, sí, que se pusieron novas. Vale. E logo, en canto, seguindo no paseo marítimo, esa falta de ese roubo do alumbrado público, que se repoña canto antes nesa zona e nas zonas do Concello donde houve estes incidentes, incidir un pouco tamén nesa falta de seguridade que falaba a compañero do Partido Popular. Si é certo que nos outros concellos de policía local e hai roubos exactamente igual, pero non haber unha vixilancia e os que se dedican a estas cuestións saben, e non solamente o estamos notando nestes roubos. Hai no noso concello unha falta de seguridade total, canto ao tráfico xa nin falemos do caso, en canto a valos, etc. E sobre todo en canto vosotros seres coñecedores, a Guardia Civil ten que actuar bastante a miúdo, moito máis do desexable en diferentes puntos do noso aquí do Concello, por altercados en diferentes locais, e todo iso, xunto con roubos, etc., denota esa falta de seguridade, a cual o goberno actual parece que non ve ningún problema, porque é certo que se cargou os efectivos que había da policía local, non somente non ten intención de repoñelos, sino que se cargou algunha praza últimamente, e, baixo no noso punto de vista, todo isto está carreando unha falta de seguridade no noso Concello en todos os sentidos. Por outro lado, preguntar, o certo é que, mellor meto un pouco a pata, porque a última vez que consultei isto foi fai mes e medio ou dous. Non sei se están al día os vídeos que se están grabando agora dos plenos na página web, porque a última vez que eu mirei non estaban, non sei se agora están. Vale, é que non me tiña aquí anotado, pero non me di conta de comprobarlo antes. No tema das comisións informativas, a verdade é que me dá un pouco de non sei que o señor alcalde confíe no seu equipo de goberno de que van celebrar esas comisións informativas, pero certo é que, as que con máis regularidade se veñen a celebrar, hai un ano que non se celebra, e o resto, o mellor hai dous, quero decir, así vai xerar en todas as comisións informativas. Entón, está ben, a confianza que ten o señor alcalde no seu equipo, pero penso que nese sentido está fallando un pouquiño. Preguntar sobre o tema dos eólicos no noso Concello, se hai coñecimento de unha administración da Xunta, algo novo que nos poida adiantar o equipo de goberno, sobre todo o que se está facendo en canto a alegacións, etc. E, por último, tamén falar do plan xeral de ordenación municipal. Baixo o noso punto de vista, pregunto se non lle parece ao señor alcalde unha falta de responsabilidade política total e absoluta logo de 6 anos coas competencias totales e absolutas no tema de urbanismo, non ter movido nin a primeira ficha no tema do plan xeral de ordenación municipal, nese documento que para o noso Concello, igual que para todos os concellos da contorna e do país, é un documento básico para poder medrar de maneira ordenada e consciente. E nada máis. Do paseo sabe, do paseo se repuxo quitarnos a repoñer, non? Porque se estuvo facendo a reposición estaba podrido toda a parte baixa, o ten todo o campo, estaba podrido en contacto coa terra, se sacou a goberno de outra vez. Eso que eles garantizan de que agora está moito máis rallada e non vai a resbalar, que mentira. Se mentira se vai a volver a colocar. Incluso se vai a poner máis sitios, que tamén hai, xusto a Felicipilla hai unha zona que tamén resbala moito, onde están as magueiras aquelas, resbala moito, pero non, a terraza que non pedazo. Non, é a pedra sí resbala moitísimo, porque ten berrín, o sea, sería necesario unha limpeza. Non sei, é posible facelo ou non. Temos que facer alguma cousa para lo que primeiro hai que prevenir, por lo menos, evitarse calquer historias e sobre todo onde se pode poñer ese tipo de telas se dá resultado positivo, pois para diante. No tema do contrato estamos todos de acordo, realmente hai un aforo importante, non no residuos, sino
temos que licitar ese servicio, porque hai que licitar todos os servicios, é o único que nos queda prácticamente da energía eléctrica ou que é pública, e o resto prácticamente están todos ao día. Eu no tema de seguridade non comparto o tema, hai seguridade en determinadas zonas, estamos vendo nas cidades todos os días, problemas importantísimos, pero no Concello de Neda realmente a nosotros personalmente non se nos traslada. En momentos concretos, en algún sitio concreto que hubo temas puntuales, temas de determinadas horas que, bueno, que non, o das comisións informativas confío plenamente, e estou seguro que ahora, pues, xa que está na normalidade, deportes e servicios sociales, teño constancia que sí, que xa estaba para poñer, de feito xa iba a ser a semana pasada, e un retraso para poñer as outras, non sei, e as demais estou seguro que se van a facer. E no de Peixón fomos 3 veces a Santiago, se non me equivoco, 2 ou 3 veces, incluso foi a xunta directora del Xeral de Urbanismo, o secretario, o arquitecto, eu para intentar unha vez por todas que nos enviasen ese informes, para unha e dúas, ou empezamos de cero a cegas, ou algo que teñen eles, que eles teñen sobre a mesa hai 7 anos, non sei, 7 anos, que teñen sobre a mesa, polo menos que nos manden os informes para dicir, mire, queremos isto así, e nosotros adaptarnos polo menos, vamos a ser ambiciosos, pero tampouco estamos locos para poñer moito máis que despois non lo boten abaixo, pero dado determinados informes que houve que corregir con forma importante, porque pasou todas as veces que se mandou a Xunta, pois aí eu creo que é unha prioridade. De feito, estamos pendientes agora para que se incorporará a Xunta despois dos meses estivales, tanto para Aguas de Galicia co tema das canalizacións, como para o tema do plan xeral, que bueno, pues, había un compromiso de enviarnos cousas, ou polo menos intentalo, pero a día de hoxe, que sempre me corrixo o secretario, porque sigue non mandaron nada. Entón, unha e dúas, empezamos outra vez, e o equipo técnico, e nos volvemos a estudiar, pues, a ver se de unha vez por todas, que eu creo que de unha vez por todas terán que mandar esos informes, por lo menos o que son perceptivos, para poder traballar con seguridade xurídica, eses recursos non se perdan, se fixo outra vez en traballo avanzado, con todo o que se fixo sempre en traballo avanzado. Nada máis. Bueno, primeiro de todo, gracias a todos e a todos pola calidad do convite e, bueno, esperando estar a altura da responsabilidade que supón ser concelleiro do Concello de Neda e a altura da capacidade de traballo e de entrega con o compañero Juan Carlos Pita. Ben, dito isto, temos 4 cuestións. A primeira con respecto á solicitude de Gestarnales no tocante aos edificios do Coto, realizada en xullo deste ano. Queríamos saber se o Goberno Municipal coñece das intencións da Sareb ou da Gestarnal en canto ao futuro destes edificios. A segunda sería con respecto ás axudas do plan PEL Reactiva. Vimos que o Concello vai aportar con fondos propios 7.287 euros e queríamos saber, en canto á modificación de crédito que se pretendía traer este pleno, que creo que falaremos en torno a 300.000 euros, que peso vai ter a axuda a autónomos e a negocios deses 300.000 euros, canto vai ir a esas axudas directas que vai dar o Concello. Por outro lado, varios veciños, bastantes veciños, comentan o estado deficiente das beirarrúas do Concello. Hai moitas beirarrúas que teñen apurados ou incluso levantadas baldosas, e queríamos saber se o Concello plantea ou ten pensado un plan integral de arranxo das beirarrúas en xeral en todo o ámbito municipal. E, por último, que xa preguntou a compañera Cristina, sobre o Parque Eólico Cabeiro, hai alguna novidade que chegar ao Concello sobre como vai o expediente, ou sabemos algo? Non. Bueno, no que refere ao edificio do Coto, si pediron unha entrevista, estuvo, bueno, que foi unha entrevista totalmente técnica e xurídica entre o secretario e o arquitecto municipal. Non sei se é asesor xurídico, que explicar mellor. Queres explicar? Lógicamente desde una perspectiva exclusivamente técnica, porque es la entrevista que tuvimos con una de las entidades con las que la Sareb subcontrata este tipo de procedimientos. Entonces,
ellos nos pidieron una serie de estado de tramitación del expediente de esos edificios, lo recibimos, nos pidió venir a vernos y lo que comunicaron es que podría estar dentro de las prioridades de Sareb a la vista de cómo está la licencia y cómo está el estado de tramitación, de edificación de los edificios, podría estar entre las prioridades de Sareb esto terminarlos, para ponerlos en venta. Y no solo eso, sino que nos dijeron que, bueno, pues que a la vista de la entrevista que tuvimos, que probablemente con los estudios que hicieran, ellos iban a proponer que fuera una de las actuaciones prioritarias de aquí a fin de año, que la Sareb lo pudiera tener aprobado. Todo esto es lo que se nos manifestó en aquella reunión, repito, como dice el alcalde, una reunión meramente técnica, por eso de ahí la razón de mi intervención en el pleno. Eso es lo que supimos. A partir de ahí no hemos sabido nada más, pero bueno, parece que hay un gran interés en terminarlo para ponerlo en venta y darle salida. Ojalá que sea así. Era porque foi unha reunión moi técnica e creemos que sí que hai esa intención, pues, o que sí teña finca abandonada e, por lo tanto, teño o correspondente requerimiento para que proceda a limpeza. No que respecta a autónomos, o que foi o plan real da Diputación, pues foi un plan de moi difícil justificación para os autónomos. Era complicado a veces, porque a veces estábamos en unha época onde moitas veces estaba cerrado, o cese de actividade facía que non estaban bonificadas as cotas de seguridade social, que non entraba. Foi moi justificado, de feito, moitas entidades non deron certificado. O que pretendemos é sacar algo para os colectivos moi determinados, o sector da verbena, hostelería, peluquerías, é dicir, uns sectores moi concretos, que sabemos que os taxis, que tiveron pérdida nese momento, e que facilitarles as cousas das certificacións, que se les conceden que se poidan certificar, non que sea unha subvención que ya das e pues, ya quitas dos lados. Eso creo que as axudas sean necesarias e o problema moitas veces que nos encontramos na administración é que este tipo de axudas hai que certificarlas, que iso é o problema que teñen. Por tanto, e vai ser unha cuantía pues, valorando o número de colectivos que temos no Concello, tanto os autónomos do sector da verbena, que son os que temos aquí, pues serán aproximadamente 26, 30, con moito, creo que non chegan ni eles, porque incluso hai xente que non está, creemos que non está real, é dicir, hai unha serie de factores e eso se estudia e a partir de aí se van a publicar. No das Beiras Roas sí que non nos costa, porque se hai sitios en concretos, si o agradecemos, porque están todos os días están facendo cousas. O que decías da pedra, a pedra é un problema que temos aí na sobre da villa que é terrible e resbala. Non sei se hai zonas concretas, porque é verdad que hai que facer unha limpeza. Este ano o personal do Rivas que é que nos axuda moito, se retrasou moito que a contratación e pues, por exemplo, a cartera da Morela, que sempre se actúa, que actuou duas veces a Diputación, pero tal como está actuando esa nova forma de traballar non é efectiva, porque van coa desbrozadora limpia e a erva empeza a medrar ao día seguinte, non é. Entonces, estamos aí, está empezando e de feito xa empezamos a traballar, estuvemos ali. Está soltado toda a parte do hospital, está limpiando por aí, a esto de arriba se ha pasado ali mal, por aí, anda limpiando seguro. Si, non falaba tanto de limpeza como do estado en sí da estructura da beira rúa, que hai moitas plantadas, etc. Se vai actuando nelas, non xa se actuou fai pouco, se fixeron ben aquí nas reglas, se vai actuando onde nos avisan. Vale, non hai problema, facemos nós un reportaxe fotográfico das cousas que vemos e as notificamos ao concelleiro, isto. Sí, en calquer momento, que é importante evitar a caída de calquer persona por lo que pode pasar. Os vecinos chaman, que hai unhas xente levantadas, porque pagarían, poñen ben, Non, perfecto. E respecto ao parque eólico, oficialmente non temos nada. Sí que chegou un correo electrónico a semana pasada de unha empresa que non sabemos ni que é, un couso moi raro, que despois chamaron por teléfono porque non lles, pues tuve con temas e a ver para que era, que querían unha reunión, querían vir, pues, non sei, cando fixemos, mira, despois aplazaron a reunión. Chamaron por teléfono, un número raro, que dicían que non podían vir nada máis, ni idea ni o que querían, pero oficialmente temos o informe da Xunta negativo, que foi o último que veu, se non me equivoco.
E corre. enviado toda a... E as alegacións e todo demais enviadas a Xunta. Outra cosa non temos. Temos o que está facendo a plataforma e esas cosas, pero oficialmente non chegou nada ao Concello. Que sepa aí, vamos. Nada, non ten. Alguma cosa máis? Pues nada, moitas gracias, benvido.